Debido ás altas temperaturas que estamos sufrindo nesta época do ano, é convite ter unha serie de medidas para evitar as accións do calor. Entón, unha delas é hidratarse, tomar moita auga, e tomar moita froita e tamén verduras frescas, zumes naturais. Se algún paciente, algunha persoa, ten algunha restricción en canto a líquidos ou en canto a sal, ten que falar co seu médico. Pero é moi importante tomar moitos líquidos, zumes de froitas naturais e tomar moita verdura fresca. No domicilio hai que evitar as altas temperaturas, co cal, cando fan as horas de máis calor, canto máis sol fai, hai que pechar as fiestras, intentar que non se acumule o calor no domicilio. Se temos ventiladores, usar ventiladores, e en canto a roupa, usar roupa floxiña, fresca e de cores claros. Cando teñamos que salir, hai que evitar as horas centrais do día, as horas do mediodía e as primeiras horas da tarde. Se non temos máis remedio que sair, hai que poñer un sombreiro ou un parasol para evitar que nos dé a sol directa. Sempre utilizar cremas de protección solar nunca menor de 20. Sempre cremas de protección solar maiores de 20. Ir por a sombra. Se se ten que ir un no coche, o coche que sea ventilado, con as fiestras abertas, ou se ten aire acondicionado, con aire acondicionado. Nunca se pode deixar nin persoas nin animais dentro do coche, aínda que solo sea por un pouquiño de tempo. Moi importante tamén evitar as aglomeracións de xente, aparte de pola situación de risco biolóxico que estamos, pois porque as aglomeracións sempre fan que a temperatura aumente e que haxa unha sensación de máis calor. Se aínda así, coas fiestas baixadas, coa roupa froxiña fresca, cos ventiladores, temos moito calor, podemos darnos unha duchiña de auga morna, que non este quente, que este morniña, fresquiña, e para evitar pois as accións do calor. Hai que ter moita conta de que hai unhos certos grupos de idade que son máis susceptibles aos efectos do calor. E esos son os bebés e os nenos, incluso ata 5 anos, e a xente maior. Xente que ten enfermedades crónicas, tanto respiratorias como circulatorias, vasculares, oncolóxicas. Ese grupo de xente, eses pacientes, teñen que ter moito cuidado coa calor, porque son xente que son máis susceptibles aos efectos da calor. Tampouco se deben facer exercicios físicos, nin evitar facer exercicios nas horas de máis calor. Hai que intentar sempre ir a primeira hora a camiñar ou facer exercicio a primeira hora da mañá, cando está máis fresquiño, ou a última hora da tarde.